Bueno, escoitase ben, non? Sería moi difícil que nos deran un premio. Este é o primeiro premio que recibe a sección Antela. Sería moi difícil, por non decir imposible, que nos deran un premio que nos satisficera máis, porque ven nada máis e nada menos que do Museo da Limia, que é un exemplo do que se debe de conservar aquí. Énchenos absolutamente de satisfacción, considerámoslo unha recompensa e unha honra enorme. O que se leva contado aquí, o que se leva dito por parte de Isabela como secretaria do Padroado, emocionanos tamén o que comentou Pablo sobre nós, como non esa escolla desa canción que nos fixeron do progreso, no que tantos anos despois nos sentimos refletidos, e tamén nos sentimos especialmente orgullosos e moi satisfeitos do que hai uns días escribiu Samuel na región, que se pode decir máis alto, pero non máis claro, nin máis fermoso ao noso entender. Moitas gracias. E agora... Bueno, e esta charla para falar da sección Antela empeza cunha frase que reflite e resume o noso pensamento: a limia que queremos. Pois todo isto, como xa salientou tamén Delfín ao principio, comezou un pouco hai 25 anos, cando Carneiro empeñouse en sacar o libro Antela, a memoria asolagada, que reverdeceu un poquinho esa ilusión e puxo sobre o papel realmente o que se perdera, porque moita xente descoñecía o que se tiña perdido con ese desougamento de Antela, e pouso hai 25 anos en riba da mesa esa necesidade de unha recuperación e dunha convivencia entre unha explotación humana sostible e unha recuperación de lugares. Sin embargo, non pasaba nada. Houbo algún intento de arriba a abaixo que fracasou, lamentablemente, pero non se movía nada de verdade para intentar esa recuperación e esa conciliación entre as actividades humanas e o aproveitamento tradicional. E alá polo ano 2011, coincidindo co 40 aniversario da Convención de Ramsar, dende o Ateneo de Ourense me pediron que dira unha charla e dixen, pois, como non, Antela, 40 anos da Convención de Ramsar e os ourensáns sin os deberes feitos. E aí comezou un pouco todo. Non era a primeira vez que se daba unha charla, ou que eu tamén daba unha charla, pero despois dela, Marcos e Isabel dixéronme: temos que falar. E quedamos o día seguinte. Temos que falar. Temos que facer algo sin ninguén o fai. Que podemos facer? Pois aí, coa aportación xusto despois tamén de Ale, pois se constituíu esa sección Antela. Esa sección Antela que serviu de reverdecemento e de relanzamento, pero foi só un principio. Non vou ler de novo eses obxectivos que ten a sección Antela, que xa os salientou Isabela, pero é, de verdade, coñecer, divulgar e defender a realidade natural de Antela e da Limia, e ademais buscar as posibilidades que as hai, como demostran os feitos, de que se poida compatibilizar o aproveitamento humano coa conservación do patrimonio natural, de tal xeito que en moitas ocasións esa convivencia é absolutamente imprescindible para proteger algunhas especies. E que nos propoñamos? Pois nós queremos que as propostas que nos plantexemos sexan socialmente aceptables e económicamente viables, porque senón non son posibles. Nunha chaira tan castigada desde o punto de vista hidrolóxico, de secación, contaminación dos acuíferos por nitratos, unha seca estival espantosa, nos queremos que as nosas actuacións sexan hidrolóxicamente beneficiosas para o sistema auga, para a calidade e a cantidade do recurso auga. Pero tamén que promovan a recuperación de humedais desecados ou desaparecidos e que en moitas ocasións estaban a converter
tristemente vertedoiros. Non queremos que teña afeccións negativas á realidade socioeconómica que hai, pero queremos, desde logo, axudar a conservar eses hábitats e esas especies valiosas e ameazadas nas que a Limia ten moito que dicir a nivel europeo e a nivel mundial. E todo isto comezou pois como un soño, non? Pero cando soñamos sós, simplemente é un soño. Pero se soñamos xuntos, ás veces eses soños pódense converter en realidade. E ven aquí 11 anos de soños xuntos o que conseguimos. Todo isto comezou moi pouco despois con un conto de verdade, a historia da Antela contada por unha cegoña, para comezar a recaudar fondos cos que poder intervir. Por certo, un inciso, ao final entregarei á biblioteca do Museo da Limia o exemplar número 0 desta publicación. É exactamente o primeiro que se fixo antes de lanzar, foi a proba de imprenta, e teño no coche e despois o entregarei. O primeiro exemplar deste conto, que serviu para mobilizar, para explicarlle a xente dun xeito ameno que é o que perderamos, pero tamén que é o que se podería facer. E si, comezamos cos fondos da venda dese humilde conto e algunhas aportacións da Sociedade Galega de Historia Natural e de simpatizantes, mercamos un predio na antiga veiga de Vilaseca, que é, así como se veía na foto aérea do ano 56, vese, mellor desde lonxe non se aprecia moi ben, un polígono en vermello no medio da veiga, e na foto recente, completamente transformado, completamente no medio dunha paisaxe agraria, pero esa veiga mantén unha poboación importante do cardiño da lagoa, de lince vivíparo, tamén da conícora, de outras especies, e dixemos, esta parcela está mesmo a carón da veiga, ímola mercar e ímola recuperar como un humidal estacional. E dito e feito, comezouse cun desbroce a man por voluntarios, que ten moito valor, porque cando chegaron ali adiante, viron que en algúns sitios os tosos tiñan máis de 2 metros de altura, e dixémoslle, e que imos facer un humedal estacional. E crerónos, e puxéronse a desbrozar a man con nós esa parcela. E despois de desbrozar, pois o que hai que facer é asesorarse. Entón buscamos o que se estaba a facer no resto de Europa, e para protexer a conícora, que é unha especie en declive en toda Europa, e para protexer o cardiño da lagoa. E sabendo o que precisan, deseñamos a nosa actuación. E a nosa actuación plantexaba recuperar o hábitat desas especies ameazadas. Temos aí a conícora e temos o bilurico. Nos dous casos, a súa conservación depende en gran medida da distancia de orillas, de beiras pouco profundas, con pendentes suaves, onde se poidan establecer e onde poidan alimentarse os seus poliños. Bueno, algúns cando viron o debuxo, sobre todo o palista, que comezou ali, pensou que estábamos un pouco bébedos, e empezar a pintar un montón de curvas aí nunha parcela dunha hectárea e media. Pero o noso objetivo era precisamente ter moitos metros lineais de beira, que era precisamente o que necesitaban estas especies. E boa parte do traballo que facelo necesariamente con maquinaria pesada, de excavar esas canles, teñen apenas 80 centímetros de profundidade e teñen unhas beiras moi suaves. E despois, como en tantas outras cosas que facemos, foi imprescindible a colaboración e a aportación de voluntarios para perfilar e rematar ese traballo que fixera a maquinaria. E ese era a imaxe arriba, inmediatamente rematada a excavación, que é unha figura humana, ale aí nesa foto, para que vexades a magnitude, e a seguinte foto é a primavera seguinte. Toda esa superficie de humedal, con esas beiras, moi aceitadas para a colonización pola vegetación, para a colonización pola fauna. E claro, evidentemente, habería que poñerlle
un nome, habería que poñerlle un nome. Algúnas persoas, cando lle dixemos, algúnas persoas adicanlle unha rúa ou unha praza, pero Antonio Villarino, lógico, era adicarlle un humidal na Limia. Entón, o máis veterano dos naturalistas da Limia e tamén de Galicia, e presidente de honra da Sociedade Galega de Historia Natural, nós non lle pusemos ninguna rúa, ninguna praza, pero adicámoslle un humedal. E si, despois de traballar nese humedal, deseñado ben, supervisado directamente, si, temos Cardiño de Lagoa aí, si, criou a conícora aí, pódese facer. Despois abordamos unha cuestión máis complicada e máis laboriosa, pero tivemos unha inmensa fortuna. Ás veces acontece isto. Tivemos a inmensa fortuna de atoparnos con Samuel e chegamos a un acordo. Chegamos a un acordo para traballar nun anaco da Veiga de Gomareite. A Veiga de Gomareite, que se ve aí, era o extremo norte da antiga Lagoa Gantela, era a lagoa en inverno e primavera, e despois, no verán, iba baixando a auga e se empregaba como un pasteiro para gando en extensivo, que axudaba a manter non só a economía da zona, sino tamén a biodiversidade. Inicialmente eran 16 hectáreas xusto no extremo norte, despois ampliámoslo con 5 hectáreas máis. Aí, o que era unha zona asolagable, que fora desolgada, unha vez rematada a concentración parcelaria na contorna, empezaran a extraer áridos e rebaixaron o terreo, retiraran a capa de terra arable e tamén algo de áridos para arreglar as fochancas nas parcelas da parcelaria. Pero o que fixeron foi rebaixar un poquinho a cota do terreo e esa volveuse a convertir en asolagable temporalmente. O problema é que se empezaron a botar ali todos os restos da concentración parcelaria, as pedras dos muros, os toros dos carballos, e unha vez que se empeza a botar liso, acumulase máis liso, e estábase a converter, de feito xa o era, un enorme vertedeiro, onde convivía maltrecha a biodiversidade. Pero nesa zona, nese anaco da Veiga de Gomareite, está aproximadamente a cuarta parte da poboación mundial do Cardiño de Lagoa, que é unha especie de planta moi particular, quere estar a metade do ano afogada debaixo da auga para que lle quite a competencia da vegetación terrestre, e o resto do ano quere estar ben seco para que lle quite a competencia da vegetación acuática. E ademais gustalle que haxa herbívoros silvestres ou naturais que lle quiten tamén esa competencia. Pero ademais, na Veiga de Gomareite e a súa contorna inmediata, aniña nada menos que un tercio de todas as parellas reproductoras de conícora que ainda subsisten en Galicia. E aí abaixo á esquerda tedes ese crustáceo, o Lepidurus apus, que é realmente un fósil vivinte, que había millóns deles polas veigas na Limia, que se reduciron en gran medida, pero que aí o temos, e tamén o sapo de esporóns, porque nós, cando pensamos en actuar sobre unha zona, non estamos a pensar nunha especie, estamos a pensar en todo o conxunto de especies que habitan aí, en toda a biodiversidade e nos hábitats, e tamén no posible aproveitamento humano. Nos deseñamos as actuacións pensando en todos os componentes do ecosistema e tamén da poboación na contorna. E aí comezouse retirando a man, pois, un contedor de 10 metros cúbicos de lixo e outro de 6 de escombros. E fíxose, efectivamente, así a man. E según se iban quitando as montoneiras de silvas, debaixo iban aparecendo plásticos e plásticos, lixo e máis lixo. Como mostra, nos decimos que aí apareceu de todo. Iso incluía dende unha canica ata unha viga de 6 metros de longo. Eso se ve un momentinho. E, bueno, a última foto recollía os participantes nesa mañá de traballo no que se retiraron 6 metros cúbicos de plásticos. 6 metros cúbicos de plástico. E despois, a nosa idea consensuada con Samuel era que nesas zonas rebaixadas facer uns pequenos diques de terra e de pedras, pequenos quere decir 80 centímetros, 1 metro de altura, que axudara a manter a auga algo máis de tempo
e un poquinho máis de profundidade, pero non ten máis de 80 centímetros de profundidade, de tal xeito que permita a recolonización pola flora e pola fauna, e despois, no verán, cando seca, pois quedalle un pasto para as vacas de Samuel, que non son imprescindibles para manter esa paisaxe aberta. Entón, se esta era a foto aérea do ano 2014, cando comezamos a traballar aí con el, todo o que se ve son esas superficies de actuación, os puntos amarelos son pedras que houve que retirar, os vermellos todo lixo, e eses diques que se fixeron, sobre todo, nesta parte sur, para reter un pouquiño máis a auga. E a visión actual sería esta, en verde toda a zona desbrozada, en azules claros é unha zona que se asolaga só temporalmente. En algúns sitios pode ter apenas 2 dedos de profundidade, en outros pode ter 80 centímetros, 1 metro, non ten máis. E iso se mantén así durante a primavera, cando ven chuviosa, deste ano foi moi mala, e cando se retira, pois, bueno, aí temos un pasto para ser aproveitado. Aí temos retirado 5 metros cúbicos de vidro, 20 metros cúbicos de plásticos, 76 neumáticos, 2 metros cúbicos de madeira, 120 metros cúbicos de residuos mesturados, uns 110 metros cúbicos de escombros e aproximadamente 3.000 metros cúbicos de pedras que estaban espallados por toda a veiga e que aproveitamos para facer eses diques na parte sur e unha promontorio observatorio na parte norte, de tal xeito que agora queda ese espacio libre para a biodiversidade e libre para a explotación gandeira. Porque si, o noso objetivo na Veiga de Gomareite que sexa un unidade estacional pastoreado, precisamos ese gando extensivo para conservar esa biodiversidade. E ademais, aí hai unha serie de beneficios que moitas veces están a esquecer por parte de algúns que dirixen. Hai un beneficio pola produción sostible de alimentos, porque estamos axudando a fixar a poboación no rural. Ademais, estamos a mellorar o recurso auga e a diminución das emisións de gases de efecto invernadeiro. Hai pouco estábamos cunha reunión do COP, que o que pasa coas emisións, vai ben, vai mal. Para que vos fagades unha idea, nunha explotación intensiva de gando vacún, o 61% das emisións de gases de efecto invernadeiro son provocados polo pienso importado, porque non se alimenta na terra. O 61%, e o 9%, para que vos fagades unha idea, procedería do esterco. Pero a principal fonte de emisión de gases de efecto invernadeiro na gandería é a importación de piensos. E aí tedes, pois, algo tan pouco sospeitoso de ser revolucionario como unhas datos da FAO, a Fundación para a Agricultura e Alimentación de Nacións Unidas, que salienta que en moitos lugares as emisións de gases de efecto invernadeiro polo gando vacún pode ser moi elevado, vale? Pero tamén aporta unha serie de datos moi importantes, un estudo científico que se fixo en Bélxica. Di que 1 kilo de alimento importado xenera tantos gases de efecto invernadeiro como 7 kilos de alimento producidos na terra. E que ademais o esterco de gando en extensivo é apenas a metade ou a cuarta parte do que se xenera nas granxas. Polo tanto, apostar por unha gandería en extensivo non só axuda a manter a poboación no rural, non só produce alimentos de calidade, é imprescindible para conservar determinadas especies e ademais axúdanos a loitar contra o cambio climático. E os efectos, os beneficios, cando comenzamos a traballar na Veiga de Gomareite e na contorna había unha parella de conícola. No ano 2016 sabía entre 2 e 3. Logo foi aumentando e nos últimos anos estamos tendo entre 7 e 9 parellas de conícora, que é a terceira parte de todas as que aniñan en Galicia. Mentres na Veiga de Gomareite está a aumentar, no resto das zonas da limia onde non se está a intervir
está estancada ou diminuindo. Entón, estáse a contribuir dun xeito decisivo á conservación desta especie que está catalogada como en perigo de extinción en Galicia. Pero non só nos limitamos ao Humedal Antonio Villarino ou a Veiga de Gomareite. Como Sociedade Galega de Historia Natural, sección Antela, temos alugados 84 predios do Bantegal espallados por toda a chaira da liña. Son unhas 38 hectáreas. Eran predios que levaban anos e anos no banco de terras e que non quería ninguén. Non quería ninguén porque non eran válidos para a agricultura. Son masas comuns propiedades da Xunta de Galicia que ninguén quería e que as pedimos nós arrendándoas durante 30 anos con fins de conservación a longo prazo. E un deses exemplos é na Poza dos Arieiros, e que abaixo, que na imaxe da arriba vedes de novo a foto aérea do ano 56, vese o río Limia cun montón de meandros que xeneraba uns hábitats areosos moi favorables para determinadas especies, e vedes unha imaxe recente completamente transformado, canalizado, eses noiros desapareceron, pero hai unhas explotacións areieiras que se poderían actuar para proteger esta biodiversidade que precisa eses bancos areosos. E aí, chegando a un acordo con Arieiro, con Ángel, tamén un amigo, habiendo unhas parcelas do Bantegal, e aquí no medio de isto hai unha parcela do Bantegal que estaba casi desaparecida e o resto eran del. Entón, deseñamos un plan de actuación pensando nunha pequena poboación de Eringin vivíparo, do Cardiño da Lagoa que había aí, pero tamén en que esa era unha zona querenciosa para o arieiro pequeno, de acordo? E que era potencialmente moi interesante para a Andoriña das Barreiras. Entón, deseñamos de novo unha zona con augas pouco fondas que, dependendo do nivel da auga, pode estar máis ou menos asolagado, pero sempre hai augas pouco fondas e unha terra emerxida, de acordo? Que é xusto o que quere o Cardiño da Lagoa e o que quere tamén o arieiro pequeno. E, ademais, dese estudio que fixemos no seu momento, tamén, como non, con Antonio Villarino, sabíamos que esta esquina da areeira tiña a orientación óptima para que lle guste a Andoriña das Barreiras e que faga os seus niños. Tivemos un estudio feito en toda a provincia e sabíamos que a Andoriña das Barreiras gosta deses noiros cando miran, sobre todo cara ao norte ou no releste. Se hai que mirar cara ao sur, debe de afectar e debe de ter máis carga de parásitos no niño, entón gusta de esa orientación e así o fixemos. E aquí temos as imaxes deses traballos con esa maquinaria pesada, neste caso prestada, sen cargo algún, sen coste para nós, pero houve que facer esa supervisión, ese mantemento. E aí tedes unha imaxe do que se podía chamar casi unha areeira ao revés, na que hai moito máis zona pouco fonda que fonda, de acordo? E iso é o que nós chamamos a Poza dos Arieiros. Aí vedes dúas imaxes máis, de acordo? Con ese mestura de pequenas zonas de terra emerxida, zonas con auga, que son as que precisa esa boa parte de biodiversidade que está moi ameazada e que precisa do noso apoio. Faltanos uns retoques, esperamos facelos o ano que vem. Pero de todos os xeitos, si xa lles gustou o arieiro pequeno, e de feito vimos por aí unha parella, e vedes o macho todo chulapo intentando ligarse á femia, sin embargo non foi exitosa a cría, acabou movéndose, pero pensamos que podería volver a ir en breve. E ademais, como premio dese traballo que se fixo, resulta que aí se estableceu de xeito natural a que nestes momentos probablemente sexa a maior ou unha das maiores poboacións en Galicia de un pequeno cento acuático, a Pilularia glumbrifera. O que fixemos pensando en Eringin e pensando nestas aves tamén é un hábitat moi aceitado para esta outra planta, entón, de premio, temos unha especie máis en perigo de extinción a que estamos axudando a conservar nun sitio aparentemente tan inhóspito como as areieiras, que pode serlo, pero que se se fai ben,
pode ser diferente. E agora mesmo, sabe, tamén ven o alcalde de Vilar de Santos, porque estivemos a falar con ele ali hai uns días, estamos a pensar, estamos a traballar noutra zona que se chama a Poza das Conícoras. Vale? A Poza das Conícoras é unha areeira xa explotada e abandonada. E o que vedes aí arriba, si, é unha areeira e está toda chea de bloques de formigón. Seica a Consellería de Economía e Industria, eso lle parece normal nunha explotación mineira como restauración ambiental. Seica a Consellería de Medio Ambiente tamén lle parece aceptable como unha restauración ambiental obligatoria nunha explotación mineira. Seica. A nós non nos lo parece, evidentemente. E estamos a traballar neso. E investindo a axuda pública, pero pagándonos o IBE, estamos a facer iso. Estamos a suavizar as beiras con terra, con barro, procedente de outras zonas da areeira, para suavizar eses noiros de tal xeito que podan ser colonizados pola flora e tamén pola vegetación. Estamos trabajando en ello. Non me saio o acento mexicano. Estamos traballando en ello ainda. Nestes momentos houve un problema coa máquina, pero estamos, en breve o poderemos ver e disfrutar. Bueno, sin ir máis longe, nun dos sitios onde estivemos a traballar, nada máis asomarme esta mañá, saíron 5 cabras do aire, 5 becacinas. E tamén temos un proxecto no antigo meandro do río Faramontaos. Cando vimos entre as parcelas do Bantegal, soubémolo recoñecer inmediatamente, porque cando se mira nesta foto, a xente posiblemente non se decataría, dixemos, isto ten que haber algo máis aí. E efectivamente, isto era un lazo precioso dun antigo meandro que foi canalizado. Pero resulta que ora o antigo meandro é de propiedade pública, porque é en predio do Bantegal, e o temos alugado nós con fins ambientais por 40 anos. Entón, plantexamos a Confederación Hidrográfica, estáse a elaborar un proxecto de intervir aí e recuperar en parte ese cauce meandriforme que ademais sería moi beneficioso tamén para o propio río e para os predios da contorna, porque senón o río estáse encaixonando e cada vez máis fondo. Pois neste pequeno percorrido aí que temos un pequeno resume. Sociedade Galega de Historia Natural, a sección Antena de Sociedade Galega de Historia Natural ten un predio en propiedade na veiga de Vilaseca de 1,3 hectáreas, ten 23 predios en custodia do territorio, dos cales 9 son en colaboración con gandeiros ou agricultores, e iso suma 26 hectáreas, e ademais eses 84 predios alugados ao Bantegal, que son 38 hectáreas. E todos estes predios alugados para conservar e polos cales temos que pagar o aluguer cada ano, pois temos un bo número de benfeitores, como lle chamamos nós. Hai benfeitores, son os que fan o ben, non? Pois benfeitores son os que fan o ben ao beón, a planta emblemática de Antela. Entón, con socios e simpatizantes, esas parcelas, eses predios están apadriñados ou amadriñados, pagan o aluguer anual e así podemos adicar cartos a outros fins. E tal vez vos preguntedes, bueno, e como foron quen de conseguir todo isto? Bueno, pois está ben claro, é o equipo A, non? Sí, non. Bueno, o equipo A, como non pode estar aquí, lamentablemente, como dixo Delfín, excusa a súa ausencia, agradece tamén moito esta distinción otorgada polo Museo da Limia, e aí temos a Antonio Villarino, como non, traballando a pé, recollendo esa información, neste caso, por algún das sedes e das canles na veiga de Rairiz, e el foi, con esa de Antonio Villarino, ese foi quen de inocularnos ese virus beneficioso neste caso, que nos motiva a ter este aprecio por Antena e pola Limia, e que nos move a traballar por esa línea que queremos, non?
Este podería ser o orixe máis próximo. Algúns di que quizáis poder haber un efecto incluso un pouco anterior, e é que algúns dos que están na Xacción Antela resulta que de pequenos foron vacinados no xardín maternal Antela. Como sabedes tamén por aí as teorías conspiranoicas coa vacina do COVID, hai algúns que tamén di e o mellor, aparte desas outras vacinas que se poñían normalmente, non vos inocularían unha vacina, neste caso, beneficiosa para apreciar a liña. Pois non é descartable. En calquera caso, ese equipo A tamén é A, obviamente, de Antela. Dese milleiro de benfeitores que comezaron axudándonos mercando o conto de Antela para ter eses fondos co que empezar a traballar, e tamén con eses máis de 70 voluntarios en traballos de campo, chovendo ou facendo voo, pasando calor ou pasando frío, que teñen traballado arreo durante estes 11 anos. E eu penso que non se pode rematar, máis que de outro xeito, que lembrar pois estes traballos durante estes anos, e aí veíamos cando os políticos fan alguna inauguración normalmente poñen a primeira pedra e cortan unha cinta, non? Pois nós cando comezamos na Vega de Vilaseca, no humedal Antonio Villarino, en vez de cortar unha cinta cortamos unha sexta. Era un sistema diferente, pero a fin de contas había que dar un inicio oficial ás obras. E aí os vemos traballando codo con codo, carrexando esa terra fértil para poñer nos noiros e poder recuperar ese humedal, non? Ese voluntariado increíble, realmente increíble, maravilloso, traballando aí, recollendo eses plásticos sucios debaixo da chuvia, carretando metros cúbicos e metros cúbicos de liso para deixar que iso este, como está agora, como un exemplo desa metamorfose dun vertedeiro nunha zona de valor ambiental e de valor gandeiro. E, obviamente, nun premio como este, en un acto como este, o único xeito que se me ocorre que se podería rematar é, pois, lembrando a todos e cada un de todas estas persoas maravillosas que teñen traballado con nós, que teñen feito posible este cambio, transmitir esta sensación de que hai futuro, de que hai unha posibilidade, de que as cousas se poden facer de outro xeito, de que se pode compatibilizar, de que podemos compartir todos, axudarnos, e de verdade o máis fermoso é que realmente un traballo en equipo e o mérito, entendo eu, entendemos nós, que tivo o patronato do Museo da Limia foi recoñecer precisamente que é un traballo colectivo. Sós non imos a ningures, nin soñando o imos conseguir. Como podemos facer é, así, un traballo colectivo entre todos. Moitas gracias a todos os que teñen colaborado coa Xacción Antela, moitísimas gracias ao Museo da Limia, moitísimas gracias ao patronato, como non, a Pablo por estas palabras, e, por suposto, aos nosos músicos por lembrarnos que outro xeito de progreso é posible. Moitas gracias.